Igual que en Pontereas tamén desbordou un río en Gondomar, imos ata alí. Bernardo Montaña, contanos. Sí, Irene, moi boas tardes. As fortes chuvias provocaron o desbordamento deste río, o río Miñor, o seu paso por aquí, polo concello de Gondomar, provocando asulagamentos. As partes máis afectadas son o Parque da Colleira e este antigo colexio, convertido agora en centro de desenvolvemento local, que, como ven, está ateigado de auga. As anegacións afectaron tamén algunhas vivendas ubicadas á beira da estrada que vai cara a Ramallosa. O desbordamento do río Miñor debido á abundante chuvia provocou graves inundacións no centro urbano do municipio. O Centro de Desenvolvemento Local, onde o Concello imparte cursos de formación, está completamente asolagado. En previsión da chuvia de hoxe xa non abriu as portas ao público. Os veciños están preocupados pola situación na que está a vila. Esto usa o ayuntamiento para facer, hai diversas asociacións e grupos de baile e cousas así que teñen as súas actividades diarias falando aquí. E un día como hoxe, por exemplo, non abren porque está todo anegado. A parte de Gondomar, xa se sabe o día anterior que vai a pasar isto, sempre. Pode ser que xuga máis, porque agora cando chega a marea, que dice que ven ás 4 da tarde, como non para de chover, pois isto vai ser terrible. Esta rúa está cortada ao momento porque a mañán inundouse, pero da subida do río. A tarde se suba a marea ainda vai ser peor, porque ainda retrocede máis agua para atrás. Estaremos así. Os habitantes de Gondomar temen que se produzan máis asolagamentos coa suba da marea prevista para esta tarde. E seguindo na provincia de Pontevedra,